xoven diante dos problemas, diante da sociedade, e ser rebelde e pelear por transformar unha sociedade. Se non se fai iso, francamente, hai xóvenes, xa digo, que poden ter a mentalidade de un teniente coronel chusquero e, polo tanto, de xóvenes pouco. Dito eso, os agradezo profundamente que participedes nas listas do Bloque Nacionalista Galego. É evidente que con xente nova incorporándose ás listas do BNG non descubrirei nada se fai verdade que, dende logo, hai nazón, hai Bloque Nacionalista Galego e hai futuro. Como que non? Que a xente nova, claro que sí. En segundo lugar, que vos incorporedes para transformar as cousas. Na vida sempre temos dúas opcións. Ou quedarnos ao marxen, ou resignarnos, ou pensar que nada se pode facer, co cual non vos preocupedes. Outros o farán, ou dar un paso á frente e participar. E tamén dentro dos concellos, porque nos concellos tamén se poden transformar as cousas. E vou a compartir con Xurxo que igual non todas as cousas, pero moitas cousas. E dende logo onde goberna o Bloque Nacionalista Galego si demostra que se cambian as cousas e en un sentido positivo, en un sentido mellor para a xente, porque somos quenes nos ocupamos dos problemas da xente e, polo tanto, somos capaces, dentro das dificultades que xa o sabemos e dentro das trabas, de facer concellos mellores. E eu sempre digo, facemos concellos dos que se sinten orgullosos as veciñas e os veciños. E iso merece a pena. Como non vai a merecer a pena? Por lo tanto, animádevos a construir concellos democráticos, participativos, galegos. E construindo tamén concellos, construiremos nazón, construiremos país. Como que non? E máis hoxe, agradezo a vosa participación e a vosa implicación co Bloque Nacionalista Galego. Efectivamente, a única alternativa política neste país. Vos digo, os incorporades ao nacionalismo e á esquerda. Incorporádevos ao que é moderno. Moderno. Porque moderno... Porque moderno é falar, pensar, sentir e querer en galego. Como non vai a ser o moderno? Non é moderno aquel papanata da Academia de Inglés que ao final, despreciando o galego, acaba enterándose que agora ten que aprender alemán, hombre. O moderno é falar galego. Como é moderno defender a paz frente ás guerras económicas. Como non? É moderno, e iso o sabemos os que temos xuventude acumulada. Moderno é estar en contra das centrais nucleares e defender as enerxías alternativas. Moderno, porque a caspa, que por certo nos iremos sacudindo de enriba, é a deles. A caspa desas políticas de dereitas antiguas, bellas, que non resolven problemas, que os empeoran. E, polo tanto, acabo, grazas por participar. Claro que sí, por apoiar o Bloque Nacionalista Galego, por contribuir a ser alternativa neste país. Somos a única alternativa frente á dereita, frente ao Partido Popular. E non o dubidedes, o éxito do Bloque Nacionalista Galego nas vindeiras eleccións municipais é o
o fracaso do Partido Popular. Polo tanto, ánimo, adiante, todos e todas a unha.